Déjalo en nuestras manos. Catherine Alfonso. Carpas y Pazos en Galicia y Portugal. Llámanos al 986-334337. Catherine Alfonso, a su servicio. Con esta música no está usted, no, buenas tardes, non está vostede para esta música a esta hora da tarde, no? Despois desa sanción de 6 partidos, no? Xa está todo o mundo enterado de que Mariño empezou mal a tempada, no? Despois dese resultado de 2-0 a prol do Porriño contra o Pantellas. Sí. Non sei o que pasou, vostede pode aclarar un pouquinho máis despois de aclararlo xa outro día no final do partido. Sí, bueno, empezamos ben porque empezamos ganando, non? O handicap foi esa expulsión que, bueno, que eu xa me mostrei sorprendido cando xa me expulsou porque non era ninguna acción para expulsar, pero despois a sanción de 6 partidos son moitos, non? Eu creo que son moitos partidos, non? Son moitísimos, eles interpretan que eu empurrei, zarandei o árbitro e tal, cando desde logo non existiu absolutamente nada deso, porque, bueno, nin na miña vida personal nin deportiva, nin que nin empujei, nin peguei a ninguén, e a verdade é que bueno, que mandaremos o recurso pertinente para que se faga xustiza e bueno, eu sempre defendí as canteiras, tanto nos futbolistas como nos adestradores e non vou deixar de facelo nos arbitraxes, non? E outro día o rapaz era debutante, era un rapaz que ten, bueno, según o colexio de Pontevedra, pois ten posibilidades de chegar arriba e eu desexo o mellor, pero penso que outro día nesa acción e noutras que se produciron no desenrolo do xogo, pois non estuvo afortunado, é un mal día o temos todos e non pasa nada, non? Eu voulle desear toda a sorte do mundo, a seguinte vez que nos veña a pitar, pois que teña toda a tranquilidade do mundo, porque desde logo eu non son unha persona agresiva, nunca o fun, nin maleducada, e o que sí tamén a veces, pois o momento podeche un pouquiño, pero desde logo que 6 partidos, na miña vida meteronme en 6 partidos, e desta vez tampouco vai a ser, non pode ser, porque non hai motivo para elo, non? O Camiño de Santiago. Sí, é coñecido o Camiño de Santiago, pero tamén o bar cafetería O Simplicio no Porriño. Paran todos os peregrinos camiño da Catedral de Santiago de Compostela. O ano Xacobeo tamén ten aquí a súa parada. No Porriño, Ramón González, O Simplicio, Camiño de Santiago. Boa viaxe. Ano Xacobeo.